Asentes da Policía Autonómica informaron e sedo esclarecemento dun incendio forestal no Concello de Boiro. Os policías do Grupo de Incendios da Policía Autonómica de Santiago procederon a tomar declaración como investigado a unha persoa como presunta autora dun incendio forestal ocorrido o 22 de marzo na parroquia de Cures, e que afectou unha superficie aproximada de 0,04 hectáreas. O lume iniciouse polos traballos de limpeza levados a cabo polo presunto autor dos feitos e que posteriormente aos restos puxolles lume para a súa eliminación sen ter en conta as medidas de seguridade establecidas na lei. Polos feitos instruíronse de licencias remitidas ao sulgado de primeira instancia e instrucción en funcións de garda de Ribeira. No que vaideano de son dezas persoas detidas ou investigadas pola Policía Autonómica como presuntos autores de incendios forestais. No incendio contouse coa activa colaboración tanto na extinción como na investigación do mesmo do persoal do distrito forestal 4 da Barbanza.